Cada 8 horas prodúcese unha agresión sexual. Son 3 mulleres violadas a diario. Estes son datos do Ministerio do Interior. É unha cifra que a Deputación de Pontevedra quere combater. Hoxe a institución presentou a súa campaña de concienciación contra o acoso sexual. Que estamos a falar dun crime sexista. Un crime que solamente se pode combater desde a prevención e desde unha educación en valores igualitarios e de respeto. Porque non bastan coas palabras altisonantes de denuncia que facemos cando acontecen estes terribles delitos sexuais, porque hai que actuar. Baixo o lema Lembra, eu decido ti respectas, a campaña estrearás en todos os festivais que ampara a marca Rías Baixas Fest. Nos recintos haberá un posto de información móvil. Alí tamén terán merchandising como gorros de palla e pegatinas. Este punto de información que estará nos festivais será a referencia da campaña e identificarase como un lugar ao que acudir en demanda de información. Estará atendido por eses dinamizadores, dinamizadoras, que son persoas expertas, que ofrecerán información personalizada e solucionarán todas as dúbidas que se poidan plantexar. A Deputación tamén editou 20.000 folletos a modo de guía de peto. 10.000 diríxense a potenciais agresores buscando combater mitos e dándolles instrumentos para identificar comportamentos que poden ser constitutivos de delitos. Os outros 10.000 destínanse ás mulleres, con 8 consellos que buscan previr 2 tipos de violencia sexual: a agresión en cita, cando o agresor é un amigo ou coñecido, e a submisión química, cando hai tóxicos que anulan a vontade. Queremos poñer en valor que unha agresión sexual nunca é culpa das mulleres. Nunca é culpa das mulleres, pese aos mitos que poden circundar ao redor desta problemática. Por iso pretendemos combater estes mitos e dar instrumentos que axuden as mozas e os mozos a manexar situacións de risco e identificalas para que as mulleres se empoderen, para que coñezan e teñan dereito a rebelarse contra estes actos abusivos e para que os poidan denunciar. Esta campaña de prevención e educación diríxese principalmente aos adolescentes, por iso arrincará nos festivais, pero a intención da Deputación é que chegue aos centros educativos co vindeiro curso escolar.